Hoxe é 11 de xullo e vimos a denunciar que o embalse das Conchas está en nivel 3 de contaminación por cianobacterias. Un risco potencial para a saúde das persoas, ben sexa por contacto directo cas augas contaminadas, ben sexa por a emisión dos gases contaminantes que emite o citado encoro. Esta información está actualizada a día 10 de xullo na páxina oficial da Dirección Xeral de Saúde Pública da Xunta de Galicia, mentras que mostra que as últimas analíticas efectuadas son do día 23 de xuño deste mesmo ano. Polo tanto, hai 17 días que esa información non está actualizada. Resulta paradóxico e preocupante que no próximo pleno da Diputación se vayan a aprobar as taxas para os precios públicos deses ecobarcos nos 4 encoros da provincia onde se pode facer algún tipo de actividade acuática. Tamén resulta sorprendente que a Diputación de Ourense e a propia Xunta de Galicia incumpran a normativa do Decreto 175/2022 e a normativa sobre o programa de vixiancia de zonas de baño e a saúde desas zonas de baño, pondo en risco a saúde da poboación que pode facer uso desas augas. Estamos, por tanto, ante unha grave irresponsabilidade tanto da Diputación como da Xunta de Galicia por permitir o uso e disfrute nun ecobarco nas augas contaminadas dun encoro en nivel 3, donde, como dice o cartel, que é obrigatorio poñer nas zonas de acceso ao baño e tamén sería recomendable poñer nas páxinas oficiais dos concellos de Vandemuiños, dice prohibido o baño e realizar actividades acuáticas. O Grupo Socialista da Diputación resérvase as accións que correspondan ante as institucións e ante os organismos competentes ante unhas actuacións que consideramos de unha grave irresponsabilidade